Ribeira celebra os éxitos de Bruno Iglesias. O regatista é o primeiro clasificado do ranking e proclamouse campeón da España na Copa Ilca 6 celebrada en outubro. O deporte ribeirense está a gozar dunha moi boa saúde en moitas disciplinas. Este sábado, o Salón de Actos do antigo Auditorio Municipal acolleu a homenaxe impulsada polo Concello de Ribeira para recoñecer a traxectoria e os últimos éxitos do regatista Bruno Iglesias, membro da Escola Náutica de Vela de Ribeira. Bruno é un neno que acaba de quedar campeón de España, pero non só o recoñecemos por ese mérito, sino que ten unha curta longa xa bagase no mundo da vela. Comezou no ano 2018 e fixo hasta o ano 2023 a clase Optimis, no cal foi no ano 2021. 2022 quedou segundo clasificado no ranking galego. E na temporada 2022-2023 consigue o título de campeón galego e queda campeón do ranking autonómico. Tamén, no ano 2021 e ano 2023, Bruno forma parte do equipo galego de tecnificación e da selección galega de vela na clase Optimis, representando a Galicia nas copas e nos campeonatos de España. No 2023 deu o salto ao Ilca 4, converténdose en campeón galego sub-16 e do ranking autonómico e participou coa selección autonómica na Copa de España, onde foi sexto, o que lle abriu as portas a acudir ao europeo. O cal acude e fai un grandísimo papel. Logo, tamén destacar que Bruno vai aos campeonatos de España e logra un quinto posto na categoría sub-16 que o clasifica para o campeonato de mundo que se realiza preto aquí os nosos veciños en Portugal, en Viana do Castelo, que acude de novo como integrante da selección española. Como vedes, todavía vou en 2 anos e Bruno dou xa moitos coletazos no mundo da vela. E continuamos. Na temporada 2024-2025 dá outro pequeniño salto e pasa a Ilca 6. Consigue meterse no Centro Galego de Tecnificación Deportiva, dando un salto de calidade nos seus adestramentos, pero sempre tamén da man dos seus adestradores locais. Moitas gracias por cuidar de Bruno. E agora ven de proclamarse campeón de España. Nós dende aquí, dende o Concello de Ribeira, da Consellería de Deportes, tende seguro que estaremos ao teu carón, estaremos pendentes de todos os teus pasos, porque seguro que máis breve que lonxe nos seguirás traendo moitas alegrías a Ribeira. O presidente do Club Náutico de Ribeira, José Luis Torres Colomer, destacou o desempeño, interese e traballo de Iglesias. Ten podíamos dicir, unhas tácticas espartanas, donde hai esforzo, sacrificio todos os días para estar en forma físicamente e técnicamente. Pero tamén hai que resaltar en estes casos o apoio dos pais e das nais. Bruno Iglesias Sanlés non hai dúbida que ten un apoio como teñen os demais, pero un apoio de seus pais que é importantísimo, pois tamén foi campeón absoluto de sub-17, sub-19 e sub-21. O homenaxeado, que estivo acompañado pola súa familia e compañeiros do club, agradeceu ao Concello de Ribeira todo o apoio e recoñecemento. Tamén lle quero dar as gracias á Escola de Vela Ramiro Carregal Rei e ao Club Náutico Deportivo de Ribeira. E, aos meus compañeros tamén do club. A encargada de pechar o acto foi a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, quen expresou o orgullo de celebrar sempre os veciños, en esta ocasión a traxectoria dunha promesa da vela. O deporte en Ribeira goza dunha saúde extraordinaria, hoxe podemos velo na figura deste deportista que está aquí ao noso carón, e nos temos que sentirnos orgullosos tamén porque Ribeira é un pobo que mira ao mar e, dende logo, tamén está estreitamente vencellado a él no ámbito deportivo. Temos connosco a un deportista que no que levamos de tempada se sitúa como campeón no ranking, foi campeón na Copa Ilca 6 celebrada na outra banda da Ría de Arousa, como se comentou, e creo que é un título suficientemente notorio como para que hoxe o pobo de Ribeira queira facerlle esta condecoración, queira trasladarlle o seu cariño. E, dende logo, o que esperamos é que isto non quede aquí. Estos son uns resultados dun traballo que non se obteñen dun día para outro. San Pedro afirmou que Bruno é un exemplo máis dun deportista que comeza na casa e se segue a formar e a competir no club no que comezou.
Agardamos que esa gran proyección siga sendo na casa. A min encantoume escoitar a José Luis dicindo que aquí temos pois un olímpico en potencia e, dende logo, tes un reto moi grande por diante, pero, dende logo, creo que co apoio da familia, co apoio dos compañeiros, co apoio, como non, da administración pública, neste caso do Concello de Ribeira, pois seguramente, se sigues traballando este xeito, vas a seguir facendo moitísimas máis alegrías, levando o nome de Ribeira alá por donde vayas. Os representantes da Corporación Municipal entregaronlle a Iglesias unha placa conmemorativa, reafirmando o compromiso do Concello cos deportistas e con clubs como o Náutico de Ribeira.